dademe o testamento. Nada que facer. Nada que facer. Lauretina, vaya terra finiña, levalle comida aos paxariños. Soa. Canta xente sabe que vos os tirou a pata. Ninguén máis. Ben, agora ninguén debe sabelo. Ninguén o saberá. O servizo polos dous levade o morto e o candelabro adentro da sala do lado. Chicas, facede a cama. Pero Non quero peros. Quen pode ser? Maestro Espineloquio, doutor. Gardade que non pase, incíbelle calquera cousa, que vos o mellorou e que reposa. Buenos días, señor Espineloquio. Vai mellor. Vai mellor. Melhorou coa miña vencida. Que tanto? Como avanzan as ciencias, ben, vamos ver. Repousa. Non, señor Espineloquio, estou tan cansado, teño tantas ganas de dormir, por que non se pausa un pouco máis tarde? Sí, Monsieur Bosso, pero xa se toma mellor. Síntome resucitar, doutor. Ata tarde. Ata tarde. A súa voz dime que está moi tensa. E a mí, xa máis me morreron por dentro. Non vergoña, o mérito é todo da Universidade de Juan Carlos I. Ata tarde. Ata tarde. Ata tarde. Era igual a voz. Que la gavilla. A Victoria, Victoria! Non o colledes. Non. Oh, sodes parvos! Se corre o notario, señor notario, corra. E de vos o donati hai gran empeoramento, que de facer testamento. E debe os documentos que precise, corra, apure, se non é tarde. E o notario ven. Entra. A sala é semi-oscura e no leito e la topa de
no entre a gorriña e o pano en boca asoma o nariz de buzo, pero é o meu porque no posto de buzo estou eu os Kiki con outra voz e forma eu aparento ser vosso Donati testando e dando testamento forma oh xente esta idea nacida no interior da miña fantasía moito vai dar falar xa o verás. Tanta emoción. Que bebe amor entre a familia. Oh, Gianni, agora pensa como facer o reparto. Que vamos facer cos florins? En partes iguais. Para nós, a casa de Fuchequio. Pero a miña de Clillín. Para nos al Prat. A nosas terras de Empoli. Para nós as terras de Quíntole. A casa de Fuchequio. Agora só quedan a mula, esta casa e os muiños de cima. Somos 3 veces maiores. Ah, entendo. Como son o máis bello e fora tamén concelleiro de Fuchequio, queredes darme a mí? Agradezo, bolón. Oh, no, si es o máis bello, peor para ti. Mirade o concelleiro que se quere quedar para ir o mellor. A casa de Mula e os muños de cine son para mí. Descubriremos que vamos a salvar. ¡Verdad! Xa pode pasar. É que os paxariños non me queren máis miguiñas. Pois agora dalle auga de sí, Un accidente. E non esperaba do señor capitán. Descanse en paz. Para a casa, a mula e os muiños, propongo deixalos o sentido de justicia de Skiki. Déxanos, Kiki. Ben, como que irades, dademe a roupa para vestirme. Se me deixas a casa esta mula e os muiños de cine, de 30 florins. Está ben. Se me deixas a casa, a mula e os muiños, damos de 100 florins. Está ben. Gianni, se ti nos deixas esta casa, a mula e os muños de ciña cubrimosche de cartos. Está ben. Se nos deixas a mula e os muiños de ciña esta casa, daremos unha parte do montante. Está ben. Se nos deixas a mula e os muiños de ciña esta casa, para ti mil florins. Está ben. Yeah.
Antes una advertencia, os señores, cuidado, coñecedes a lei. Aquel que reemplazara a outro en o seu nome, fixera testamento para ele, para os cómplices, se lles amputara a man. Despois, o exilio, recordadelo ben, se fósemos descubertos, e de la Florencia. Adeus, Florencia. Adeus, Deo divino. Eu saudote con este muñonciño.